mulleres e homes que tiveron sempre o cantar apegado á vida. Hoxe ensaiase, prepárase e cando se canta subes un a un palco. Daquelas, cando elas eran nenas, o palco era o rueiro, o palco eran as cociñas, o palco eran as cortes, o palco eran as leiras. Daí ven a forza de todo o que se canta. Eu quería recordar aquí unha muller que falta desde hai moitos anos, Élida Lamela Iglesias, que eu tive a sorte de coñecer na residencia en Lalín, e ela cantaba unha cousa que dixen, é ben cantar isto como presentación, porque nunca yo escoitei cantar a ningún grupo. Non digo que non o canten, senón que é defecto meu non yo ter oído a ningún grupo. E ela decía, ese que era mozos teño máis dun cento, rapaciños novos todos do meu tempo. Ese que era mozos teño cento un, ese non os quero, non teño ningún. Que mellor libertad que esa. Con todos vos, as pandeireteiras de Zobro, un aplauso.